Ola nenos e nenas, que tal? Esta semana vamos facer uns animais coas palmas das nosas mans. Só necesitamos un folio, ou unha cartolina, ou un papel do periódico, o que queirades, e as nosas mans. Eu vou ensinar a facer unha vaca. Collemos un lápiz. Eu collín este para ser un pedazo de artista. Poñemos a man no folio. Eu vou poñer os dedos separados. Co lápiz debuxamos o contorno da nosa man. E ese trozo que nos queda, unímolo. Damos a volta ao folio e cun rotulador negro facemos as manchas da vaca. Tamén debuxaremos as 4 pezuñas ao final das 4 patas. E cunha cera negra pintarémolo todo, as manchas e as pezuñas, ata que nos quede así. Agora vamos facer a cabeza, o nariz, os ollos, os cornos e as orellas. Anda, que nos quedaba o rabo. Cunha cera naranxa pintamos o hocico. E tamén as ubres, por donde a vaca nos dá o leite. Pintamos os cornos. E cun folio verde eu recortei unhas herbas que pegarei debaixo dela. Cunhas tesoiras recortamos o contorno e aquí temos a nosa vaca. A ver se coñecedes os animais que vou facer agora. Que tal? Gustáronvos? Aprendiste xa como se fai? Pois agora vamos vos propoñer unha cousa. Como a profe Cris vos contou o conto de que se avalúa, a ver se sodes capaces de facer así os animais que saen no conto. Eu xa fixen 2. O león e a tartaruga. E como non tiña uns palillos grandes, puxenlles uns lápices. E así aguántanse mellor. A ver que tal vos salen a vosotros.